sesión e antes de nada desculpar a asistencia á sesión de hoxe de doña Paloma Castro polo pasamento dun familiar. Tamén quero saudar os alumnos de primeiro de bacharelato do IESAN Rafael Puga Ramón de A Coruña, que hoxe nos acompañan. Benvidos ao Parlamento e tamén aos nosos invitados que hoxe están na tribuna de invitados. E xa, sin máis, comenzamos co punto 6, que é preguntas para resposta oral do presidente, e comenzamos coa pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Evolución da débeda en Galicia dende o 2005, 3.381 millóns de euros, 2008, 3.954 millóns de euros, 2024, é dicir, fai 2 días, 12.154 millóns de deuda. Por tanto, a conta é fácil de votar. 4.000 por 3, 12.000. Triplicaron vostedes a deuda pública de Galicia. Claro, en moitos momentos eran aqueles tempos, recordará, señor Rueda, aqueles tempos de imos facer máis con menos, non? Pois parece ser que fixeron menos con máis débeda pública. ¿Qué decía o Partido Popular por aquel entonces? Decía, el Gobierno estudia la quita de 80.000 millones de deuda de las comunidades autónomas. Esto era o ano 2014, o decía o presidente do Goberno, Mariano Rajoy. Hai algo que facer con esa débeda das comunidades autónomas. Fernando López Miras, presidente do Partido Popular de Murcia. Montoro abre la puerta a condonar parte da débeda de Cataluña. Aquí era no 2017 e aquí se propoñían condonar a débeda somente para Cataluña, non? Claro, eran os tempos tamén onde vostedes preferían amnistiar fiscalmente os defraudadores que condonarlle as débedas ás comunidades autónomas. E estamos aquí ante a condonación, que a condonación é tamén financiación. 12.000 millóns de euros temos de débeda e lles propón o Goberno unha quita de 4.010 millóns de euros, un tercio. Bueno, que pasaría este ano? Bueno, pois este ano destinamos os orzamentos da Xunta 1.700 millóns a facer fronte á débeda, a amortizar e a pagar intereses. Si tuviéramos un tercio menos de deuda, teríamos liberado 570 millóns aproximadamente, salvo que o presidente Rueda fora un presidente antisistema e non quixera nin tuvera pensado pagar a débeda, porque ata agora a débeda se paga con cartos, non en especie. Están volcados absolutamente nunha posición que non a comprende ninguén. E decía eu que condonar e financiar, claro que sí, porque na condonación xa hai criterios que deben seguir ese novo modelo de financiamento. A equidade. Esta condonación faise para todas as comunidades autónomas do réximen común. E tamén a población axustada, que é algo que nós defendemos e creo que compartimos a inmensa maioría dos galegos e de galegas, de ter en conta a población axustada para ese novo modelo de financiamento. As dúas cousas están presentes na proposta de condonación da débeda, tanto a población axustada como a equidade. En ese sentido, creo que é bo para Galicia, por tanto, o que pedimos é que se acepte, que se abrace a esa posición. É certo que vostede se encontra nunha posición complicada políticamente, nun calexón no que se sigue metendo, pero que non ten saída. Ou di sí á condonación, porque vai ter que facer unha declaración de vontade, vai ter que decir se quere ou non quere, non vai ser unha cuestión automática. Por tanto, vai ter que declarar vostede que quere a débeda. Se o fai, dice sí, estará contradecindo as cousas que ven dicindo habitualmente nos últimos tempos. E se di que non, cometerá un erro de proporcións absolutamente siderais. Por tanto, non se siga metendo, desde o meu punto de vista, nese calexón sin salida. Que pasou fai 15 días? Mandou o seu conselleiro de Economía, a Madrid. Fíxolle facer 600 kilómetros, non para negociar, para debatir, para discutir, non, para levantarse dunha reunión, para montar un show. O show continuou o día seguinte no prime time matinal da televisión española. Cando a preguntas directas de se iba a condonar a débeda por parte de Galicia ou non, as respostas foron, non sei, es que non podo dicirlo en este momento, lo decidiré a la vista del peso correspondiente e de lo que implique, bueno, en definitiva, creo que non é un espectáculo moi edificante. A pregunta que lle fago directamente é a mesma, señor presidente. Vai aceptar vostede a condonación, sí ou non? Eu creo que sí que vai aceptar e que vai a pedir, pero a resposta ten a vostede. A pregunta é lóxica á vista das diferentes posicións que se ven nos últimos días e, por tanto, o que lle pido aquí en sede parlamentaria é que resposte a esa pregunta que lle facemos. Acepta vostede a condonación? Pedirá vostede a condonación, sí ou non? Gracias, señor Besteiro.
Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, bos días, señor Besteiro. E vostede ben mandadiño, deixaron un recado a fin de semana, e vostede chega aquí e o cumple. Presionar para o que lle interesa ao señor Sánchez. Antes de nada, permítame que lle felicite. Estivo este fin de semana, vostede foi reelegido secretario xeral, primeiro felicito por vostede mesmo, segundo felicito tamén polo señor Sánchez, e por isto que acaba de decir, non topará, se dice moitas veces, acaba de mostrar outra vez, alguén máis forofo e máis disposto a seguir o que lle mande o señor Sánchez, persudique ou non persudique a Galicia. En eso ten moita sorte, non ten tanta sorte vostede, decíanos na fin de semana, toparémonos na, como era, gratuidade das peaxes, e pumba, onte xa anulado completamente calquera posibilidade de gratuidade das peaxes. Noraboa, señor Besteiro, noraboa. Terceira noraboa para a súa futura vicepresidenta, a señora Pontón. Traballa con tempo, xa quedan 3 anos de legislatura e xa sabe que como moito vai ser a súa vicepresidenta, porque vostedes, como ben dixo, vostedes van poder. Creo que así non levan bo camiño. E cuarta noraboa, sinceramente, para nós, para o noso partido, o noso grupo, para mí mesmo, electoralmente, de verdade que todas as opcións que había era que coa que máis contentos estamos, sinceramente. Por lo tanto, noraboa tamén para nós, todos contentos. Cando a xente está contenta, pois debería haber resultados. E o señor Sánchez, que estivo aquí, por certo, despois de 400 días, máis dun ano, sin pisar Galicia, ao final tivo a ben vir aquí non para falar de ningún asunto que interese aos galegos, sino para entronizalo a vostede. Por certo, o mesmo do que dixo o día seguinte das eleccións, que vostede fora o problema do autocazo electoral fora vostede, o día un ano despois ven a poñelo como líder do Partido Socialista, demostrando que o señor Sánchez é capaz unha vez máis de contradecirse a si mesmo. Mentras esas as cousas do Partido Socialista, nada que decir a vostedes. Cando son cosas de Galicia, a min preocúpame bastante máis. E mire, non entendo nada. Vin dende Argentina algunha fotografía, vostedes estaban ali en complicidade, e eu agardo que en algún momento pois da lógica euforia que hai neses congresos ou nun momento un pouco máis de intimidade, vostede lle dixera o que está dicindo aquí, o que está dicindo tamén a señora Pontón. Supoño que falarían de financiamento, porque senón este recado, este mandato que lle deixou, se entende mal. E supoño que vostede lle diría que o que está contando aquí é que eses máis de 4.000 millóns de euros que se poñen a condonación son cartos directos para a Xunta de Galicia. Ora xa rebaixou. Pasamos de 4.000, dixo 1.500 estes días, ora resulta que son 570. Aclárese, señor Besteiro. Dixeron que onte non estuvo na comparecencia do señor Corgos. Probablemente aprendería bastantes cousas do que hai realmente. En todo caso, mire, esa ameaza que vostede acaba de repetir, se non a piden, non a terán. Non queren condonación e logo queren financiamento. Dígalle vostede, señor Sánchez, que nós, según vostede mesmo, xa temos financiamento. Que se pedimos a condonación dos 4.100 millóns, imos ter 4.100 millóns para investir. Cito palabras de vostede en sanidade, en educación, en política social. Dígalle a vostede que o que estou dicindo eu, o que está dicindo o propio señor Sánchez, que non vai a ser así, estamos todos equivocados. Que o que acerta é vostede. E, polo tanto, unha vez que o señor Sánchez se dé conta de que aquí en Galicia se temos financiamento a través da condonación, dígalle tamén vostede que estamos completamente dispostos. Que nos manden eses 4.000 millóns de condonación da débeda. Por certo, Galicia foi a comunidade autónoma na que nos últimos 10 anos menos medrou a débeda. Entérese ben, señor Besteiro. Entérese ben. Pero en todo caso, lle volvo a repetir. Se temos eses 4.000 millóns que vostede nos promete, condonación enseguido. Condonación enseguida, senón amenazas ningunha. Dígalle ao señor Sánchez que está equivocado, seguramente o señor Sánchez se cuadrará, pedirá disculpas e nos mandará ese financiamento, porque o Partido Socialista de Galicia, como todo o mundo sabe, cada vez influye máis. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señor Besteiro. Gracias, señor presidente. Señor Rueda, a ver, parece que ven con un jet lag, pero serio,
desorientado, porque realmente, primeiro, non contesta a cuestión de si vai a pedir, porque isto vai de pedir, claro que sí, hai un ofrecemento por parte do Estado, pero hai que aceptalo e pedilo. Isto non é unha cuestión automática, non é unha compensación bancaria. Por tanto, nese sentido, vostede vai ter que tomar unha decisión. E é o que lle pido. Vostede é o presidente da Xunta de Galicia. E non contestou, non quixo contestar. E sigue, e insístolle, que está meténdose cada vez máis nese calexón sin salida. Por un lado, si dice que acepta a condonación da débeda, estará contradicindo todo o que leva dicindo e o que leva dicindo ata o día de hoxe. E se dice que non acepta a condonación da débeda, eu creo que comete un error absolutamente de proporcións siderais, claro que sí. E esa é a súa responsabilidade. Eso é o que se ten que enfrentar vostede. Salvar o argumento que todo o mundo entende fora daqui, pero que vostede non entende, ou que vostedes non entenden, de que a condonación é mala para as contas públicas de Galicia. Bueno, se persiste nesa situación, terá que decir non á aceptación desa débeda. É unha declaración de vontade entre o goberno do Estado e a comunidade autónoma. Por tanto, vostede terá que decir algo. E o que lle pido é que o diga aquí, en sede parlamentaria, que é o que vai a facer. Porque a estas alturas supoño que terá unha idea clara tomada e unha decisión tomada. O que non vale é decir sí, no, depende, no, é que... Habrá que decir claramente cal é a posición que ten a Xunta. Por iso lle formulo a pregunta hoxe, porque a comparecencia do señor Corgos, por certo, a atendín atentamente aquí nesta sala. Lle informaron mal totalmente, porque escoitei de cabo a rabo. En ese sentido, sí, claro, totalmente. Por iso, lle fago hoxe esa pregunta, porque a posición do conselleiro xa a escoitamos onte, pero o que quero saber eu, e o que quere saber toda Galicia, é cal é a posición do presidente da Xunta. Si vai aceptar esa condonación da débeda e a vai a negociar, ou non. Esa é a resposta que vostede nos ten que dar. E eu xa lle dixen fai 15 días, evítese o ridículo no que está entrando e evite a Galicia o problema no que vostede se está metendo. Moitas grazas. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Señor Besteiro, veño perfectamente centrado no que vostede me está dicindo. A resposta é facilísima. Volvolle a decir. Vostede lle contou ao señor Sánchez o que nos está costando a nós, o que nos está dicindo que imos ter 4.100 millóns de euros. Non lo contou? Sí. Lle contou a él? Temome que non. Por lo tanto, esa ameaza, que non é máis que a primeira parte, mire, unha cousa, vostede xa foi o dirixente do mes o fin de semana, xa tuvo o seu momento de gloria, agora céntrese en Galicia. E non sexa tan sumiso a cousas que sabe de sobra que non nos conveñen, señor Besteiro. O decir Xiuana, eso non leva a ninguna parte. Tamén o fai o Bloque bastante mellor, por certo, cun resultado parecido, eso sí. Galicia non saca absolutamente nada. Por lo tanto, vostede o que ten que facer é plantarse e darse conta do que o señor Sánchez veo aquí a decir o que está dicindo en todas as comunidades autónomas, nesa xira de congresos que fixo últimamente. Nos conta que o señor Feijóo é malísimo, que Vox é unha ameaza, supoño que non se atrevería a decir que en Galicia tamén o temos aquí. Sí, o temos, sí. Probablemente vostede lle contou que Vox está en todas partes en Galicia. Así lle vai, señor Besteiro. Esa realidade paralela, e así o toma en serio o señor Sánchez e o Partido Socialista de España. Tamén lles dixo, bueno, aquí creo que non, aquí dixo o recado que tiñan que espabilar. Eso que di que o Partido Socialista está moi ben en todas partes, aquí creo que non o diría. E o que non dixo seguro é que a condenación a primeira fase para a segunda, que é a desconexión económica de Cataluña. Vostede o sabe de sobra, eso non o conto, señor Sánchez. Por iso interesa tanto a condenación, por iso veñen amenazando, por iso veñen dicindo que se non a pedimos que nos ateñamos ás consecuencias. De eso falaron tamén. Resulta que non pida condenación non vai ter financiamento. Van estar paradas as entregas a conta, como están a toda agora. Sí, señor Besteiro. Unha chantaxe que vostede especialmente aplaude coas orellas. Aínda que Galicia salga claramente perxudicado. Mire, é moi triste facerlle decoro e aplaudirlle a que venga a falar do que realmente só lle interesa a él para seguir permanecendo onde está. Que é que pidamos todos a condonación porque así lle perdonamos as deudas o independentismo e as pagamos entre todos e despois se separan e rompen a igualdade económica de España. Ese é o plan e vostede o sabe de sobra.
e vostede aplaude porque lle é igual con tal de seguir ben con quen o mantén como secretario xeral do Partido Socialista, señor Besteiro. Porque postos a falar, lle decía, xa que estuvo aquí o señor Sánchez despois de máis dun ano, falaron algo das cousas importantes, da débeda, da dependencia que ten o Goberno Central con Galicia, 2.500 millóns. De eso non falaron nada, que sí, falaron da condonación porque lle interesa a Sánchez. Falaron algo desas transferencias que a non nos racanean mentras a dan as mancheas tamén económicamente as comunidades autónomas que lle interesan ao señor Sánchez. Falaron deso non falaron nada, verdad? Falaron dos fondos Next Generation que están en caixóns que non lle aproveitan tampouco as empresas galegas que teñen proxectos e que supoñerían unha inserción importante económica en Galicia. De eso non falaron nada, verdad? Falaron da rebaixa do IVA do peixe, que non falaron nada. Falaron dos beneficios do Xacobeo, dos beneficios fiscais, de eso non falaron nada. Falaron ao final do que lle interesaba ao señor Sánchez, que son mensaxes que non son para Galicia, porque Galicia lle digo igual, máis dun ano sin vir, señor Besteiro. E ao final poñendo a quen dixo que era o problema do resultado electoral. Esa é a importancia que temos para o Partido Socialista. Mire, se vostede aplaude estas cousas, nós non nacimos a aplaudir. Insisto, xa tuvo vostede o seu momento, agora reaccione. Reaccione se cree que as cousas lle vayan ben. Eu non son quen para darlle consellos, nin vostede ten por que aceptarnos, pero mire, voulle dar un, e aínda que electoralmente o mellor nos comiña outra cousa, vostede ten que reaccionar, o Partido Socialista ten que reaccionar. Non pode seguir dicindo sí, buena, a todo o que lle convén ao Partido Socialista, pero para outros sitios de España, o que lle convén ao señor Sánchez. Insístolle, si a condenación consiste no que vostede nos está vendendo aquí, eu dígolle que sí. Se a condenación, como me temo, como sei que consiste en que paguemos máis a outros para que outros deixen de pagar a nós desde logo, eso non o admitimos. Se vostede aplaude coas orellas, esa é a explicación de por que o Partido Socialista lle vai como lle vai. Mais nada, moitas gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moi bo día, señorías. Señor Rueda, o pasado sábado, este pasado 8 de marzo, as mulleres deste país enchemos as rúas para condenar e loitar contra o machismo e tamén contra ese neofascismo que quere levarnos para atrás. E mentres vostede estaba abrazado ao goberno de Milei, o señor da motosserra, coa que tamén recorta os dereitos das mulleres. Aí é onde estaba vostede, toda unha declaración de principios. Porque o goberno do Partido Popular, lonxe de ser parte da solución, é parte do problema e basta con repasar os feitos. Nada máis chegar ao goberno, cunha man recortaron as cuantías das axudas ás víctimas de violencia machista e coa outra deronlle recursos públicos a unha rede antiabortista. Suprimiron o Servizo Galego de Igualdade, a Secretaría Xeral de Igualdade e puntos de información, deixando moi claro que lle sobran os mecanismos institucionais a favor das mulleres. Acaban de privatizar os centros de crise 24 horas, casualidades aquí, para que beneficiar a Eulen. A fenda salarial ronda os 5.000 euros anuais sen que o seu goberno mova un dedo. No ensino traballan 30.000 persoas, a maioría mulleres, e non teñen o plan de igualdade que lles exixe a lei. Están incumprindo a lei. E o colmo do despropósito é que o seu goberno vulnera os dereitos laborais de centos e centos de traballadoras nos servizos públicos con condicións que en moitos casos, señor Rueda, deberían de avergoñalo. Aí está a precariedade que denuncian as traballadoras das casas niño, as denuncias das traballadoras das residencias. Aí están tamén o Sergas, que é a principal ETT deste país, onde o 50% das enfermeiras están en precario. E aí está o seu goberno descargando sobre as mulleres os coidados e atención á dependencia, condicionando o seu desenvolvemento
persoal e profesional. A discriminación das mulleres é intolerable sempre, pero moito máis cando se practica por parte de quen ten a obriga legal de traballar para que vivamos nun país en igualdade. Por iso, señor Rueda, pregúntolle que medidas vai tomar o seu goberno para traballar a favor da igualdade real das mulleres. E eu espero que por unha vez, conteste a esta pregunta como é a súa obriga. En todo caso, o que si lle exixo é que nunca máis volva a decirme de que podo ou non podo falar eu neste Parlamento. Vostede rematou na pasada sesión, cando eu xa non tiña turno de réplica, dicíndome literalmente: a partir de agora non me volva a falar de machismo na vida. Decirlle a unha muller de que pode ou non pode falar é unha machistada impropia. Xa están nerviosos, señorías do PP, que non me van calar. Sí. Decirlle a unha muller de que pode ou non pode falar é unha machistada impropia dun presidente da Xunta e impropia deste Parlamento. Eu espero, señor Rueda, que non se volva a repetir. O que xa lle digo é que vostede a min non me vai calar e que penso facer as preguntas sobre os temas que eu considere, porque iso, señor Rueda, é liberdade e democracia. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señora Besteiro, é o que lle dixen? No, señora Pontón. Ao final vai ter razón o señor Besteiro, En confundir os nomes nada máis. No importante para Galicia, señor Besteiro, equivocado de vostede, lle podo decir. Señora Pontón, é o que lle dixen é que vostede non se atrevía a condenar a falta de respeto a unha muller. E yo volvo a decir. Por moito que se enfade, ahora xa me trae o machismo a primeira intervención, a réplica. É vostede unha cobarde. Yo volvo a decir porque é así. E mire, eu efectivamente fui recibido por unha persoa moi importante dun goberno elexido democráticamente en Argentina. Un respeto para os galegos gobernados por esa xente. Ese insulto, vostedes están acostumbrados aos insultos, resoou moito ali. E podo asegurar que non lle gustou aos galegos que viven ali, de todas as tendencias políticas. Logo foi recibido polo señor Orsi, que lles apoiou a vostedes nas eleccións. Eso claro, eso xa non lle convén decilo. Aí hai que calarse, doble rasero sempre do BNG. Non me parecía ningún dos dous. Fun como presidente de Galicia porque a Galicia lle interesa. E en todo caso, señora Pontón, falando de abrazos, a que nunca me verá abrazado, nin a min, nin ninguén do meu goberno, nin deste grupo, é os señores de Bildu. Con eses non nos vamos a abrazar nunca, señora Pontón. Nunca, por moitas cariñas que poña, como está poñendo. Mire, pregunta vostede polas medidas do goberno da Xunta para avanzar na igualdade entre as mulleres e os homes. Vou a resumir en 3. A unidade, a coherencia e a valentía. Con eso vai todo. Funcionan ben por separado, xa non lle quero decir cando van xuntas. Eu vou a explicar por separado. Pois eu creo que ven moi acaído co que vostede dixo o co que está facendo. A unidade, primeiro, que é non dividir nun tema tan importante como este. Non dividir como vostede fai, como acaba de facer, como fai sempre, entre feministas boas, que son as de esquerdas e nacionalistas, e feministas malas, que son as demais. Entre homes que poden falar destes temas sin ningún problema, que son os homes da súa órbita política, e os que non podemos nin inventar nada, nin dicir nada, decirlle unha muller, dirixirnos a ela prácticamente, que é o que vostede acaba de soster, e o que sostén sempre. E, sobre todo, o que máis me importa, a división que fai vostede entre as mulleres que merecen ser defendidas e as que non. Pois eu lle digo, todas as mulleres merecen ser defendidas, señora Pontón. Todas as mulleres merecen ser defendidas. Segundo, a coherencia.
Coherencia para decir sempre o que hai que decir en defensa de igualdade real entre homes e mulleres. Da igual quen o poña en dúbida se son homes ou mulleres nacionalistas ou non. Se está mal, está mal. E tamén coherencia para defender, como digo, a todas as mulleres, sexan ou non sexan nacionalistas. E ao final valentía, importantísima tamén, a que vostede non ten, señora Pontón, a que vostede non ten. Valentía para non ser ambigua cando se trata de criticar cousas que fan os seus e que non están ben. Tan justicieira para o demais e tan ambigua como mínimo, por non decir, eu digo directamente cobarde, para non condenar o que fan os seus. Valentía para non calar frente a cousas que están mal. Mire, a autora do cartel do 8M do BNG dixo da presidenta Ayuso. Le daría hostias hasta en el carné de identidad a Ayuso, autora do cartel do BNG para 8M. Vaya exemplo e vaya coherencia. Non acabou. Había que engancharla del pelo e tal. E no e tal, cada un que poña o que queira. La veo escuálida, xa, para culminar a xogada. Eu lle pregunto, señora Pontón, a unidade, a coherencia e a valentía da que vostede presume e da que carece, que suxiren de todo isto? É vostede agora capaz no segundo turno de decir que non está de acordo con isto, que é condenable, que non merecía facer o cartel e dar un exemplo por unha vez de coherencia e valentía e de unidade para defender as mulleres? Ánimo, señora Pontón, non é tan difícil. Moitas gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, a súa resposta deixa varias cousas claras. A primeira é que en materia de igualdade non ten absolutamente nada que ofrecerlle ás mulleres. Nada. Impórtalle exactamente cero. E a segunda é que ven aquí a darnos leccións de feminismo e a decirlle ás mulleres quen son e quen non son feministas. Isto faino o señor Rueda, que di que quere unir as mulleres. Pero gustoume, señor Rueda, que dixera que todas as mulleres merecen ser defendidas. Gustoume, señor Rueda. Eu non sei se vostede o lembra. Eu sí. A señora Pontón está moi necesitada. Isto dixo neste Parlamento o señor Feijóo, mentres vostede ao seu lado lle ría machistada e a sentía coa cabeza. Pasaron, señor Rueda, 7 anos desde estas palabras. Non o condenou ninguén do Partido Popular, tampouco vostede. Non o condenou ninguén do Partido Popular, tampouco vostede. Pero é que este non é o único exemplo. Miren, o PP galego vota contra o rexeitamento dos discursos negacionistas da violencia de xénero. Feijóo quita importancia á condena de violencia machista do candidato de Vox. Tivo un divorcio duro. Feijóo define como violencia intrafamiliar e non machista que un pai mate os seus fillos por un problema coa súa parella. E o PP recupera o concelleiro da Illa, condenado por violencia machista, e di que é un exemplo de loita por a igualdade. Leccións de feminismo do Partido Popular, ningunha. E mire, a miña posición sobre o cartel da CIGA foi moi clara desde o primeiro momento. As mulleres, escoite, señor Rueda, ben nervioso a esta pregunta. Non sei se con jet lag, pero desde logo moléstalle moito escoitar. Pois escoite, señor Rueda. Foi moi clara desde o primer momento. As mulleres en política, igual que os homes, hai que criticarnos polas nosas actuacións políticas e non por calquera outra cousa. E a mí nunca me vai a ver criticando a unha muller por como viste nin polo que fai na súa vida privada. Pero isto a vostede dalle igual, porque isto non vai de igualdade, señor Rueda. Isto vai das súas campañitas contra o BNG, dos seus bulos, da súa infamia e de que son o Partido Popular máis ultra. Queren converter
queren converter este Parlamento nunha lameira, señor Rueda. Quere converter o Parlamento nunha lameira importándonos aquí ese manual do trampismo do Partido Popular. Aí non me vai encontrar nin a min, nin ao BNG, nin tampouco a sociedade galega, que quere política de altura, señor Rueda, e non a lama que quere traer vostede a este Parlamento. E si, mire, fala tamén do cartel do 8M do BNG. Non sei se lle molesta porque criticamos os neofascistas como Milei que recortan os dereitos das mulleres. En todo caso, as palabras que vostede cita non son do BNG. E xa lle digo que non as comparto en absoluto. E se lle interesa coñecer cal é a miña opinión sobre a señora Ayuso, direilla. Creo que debería de estar sentada nun xulgado polas 7.000 persoas que faleceron nas residencias madrileñas polo protocolo da vergoña. Un protocolo que non vin que condenar a ninguén do Partido Popular, tampouco vostede, señor Rueda. Remate, por favor. Mire, si quere traballar a favor das mulleres, desde o BNG temos ideas e propostas. Eu quero deixarlle aquí 3. No, remate. Acabe coa precariedade que hai nos coidados, na atención á dependencia, no servizo galego de saúde, na atención nas residencias. Incremente os recursos que hai para favorecer que a atención aos coidados teña servizos públicos e non o descargue a prezo de saldo sobre as mulleres. Recupere os centros de crise para a xestión pública e incremente as axudas ás víctimas de violencia machista. Si quere traballar... Gracias, señora Pontón. Terminou o seu tempo. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, vostede leva aquí tanto tempo xa que non se acorda ni das cousas que lle afectan a vostede mesmo. O señor Feijóo retirou as palabras no momento en que o dixo, señora Pontón. Sí. E mire, sigue sendo unha cobarde. Que estaría vostede dicindo se nos facemos un cartel así e a autora ten estas declaracións? Claro, teria que ser sobre alguén da esquerda para que vostede entendera que ten que ser algo molesto. Porque como se mete coa señora Ayuso, é sempre, depende con quen se meta. Non todas as mulleres para vostede merecen a mesma defensa. Acabamos de ver un exemplo máis clarísimo, señora Pontón. Clarísimo. E isto é así. Mire, non se alporice vostede ese recurso que ten cando non ten argumentos. Medio a mí non se poña nervioso. Ahora xa o de machismo de tanto gastalo xa o devaluou. Bueno, todas esas cousas, ao final o que demostran é o que realmente vostedes son. Como decía Serrat, nunca es triste la verdad, lo que no tiene es remedio. E isto no seu caso ten pouco remedio, señora Pontón. Mire, vostedes convertiron a procura, o que tiña que ser unha loita noble pola igualdade, pois eso, nunha loita, como fan con todo, onde hai bos e malos, os bos sempre son vostedes e os seus, e os malos somos os demais. Sí. O da loita que tanto lles gusta, só decía o señor Beiras, isto é unha loita moi larga, con moitas batallas, isto é unha máis para vostedes, xa acabo de decir a UPG, as estruturas de loita, a loita vai ser longa, e agora resulta que esta loita ás veces ten vítimas que deberían ser especialmente protegidas. Teño aquí unha conselleira ameazada. Sí, vostedes se ríen, claro. Se risa. Este é o BNG, sí señor, este é o BNG. Que risa. Como se ríen das ameazas cando pensan que a vostedes nunca lles van tocar, porque veñen dun entorno que para vostedes non é unha ameaza. Pero aquí hai unha ameaza, unha muller que o único que fai é traballar. O exemplo,
as que merecen ser defendidas e as que non. Mire, señora Pontón, teño unha cousa clara, non é máis importante, a ver se o mete na cabeza dunha vez, non é máis importante ser nacionalista que ser persoa, que ser muller. E, dende logo, todas as mulleres merecen o mesmo respeto, e nós o temos. Pero, dende logo, vou dicir unha cousa, por ser nacionalista ou por ser de esquerda radical, unha muller non é máis muller. Ni son máis mulleres as mulleres nacionalistas ou de esquerdas que as mulleres do meu goberno, ou que as mulleres do meu grupo, ou que as mulleres da miña familia, ou que os centos de miles de mulleres que non son nacionalistas e que non lles votan e non lles votarán na vida con este tipo de ameazas. E mire, por suposto que o machismo mata e por suposto que a falla de igualdade é un enorme problema contra o que hai que lutar, pero tamén o sectarismo é a cobardía que vostede demostra un día sí e outro tamén. Mire, vostede que non perde ocasión de criticarme a min todo o día, machista, incorresible, hai que ver as cousas que fago, non lle escoitei do moito que vostede fala, unha sola crítica, pois, por exemplo, o que estamos vendo estes días, cos seus aliados, os que vostede sostén, os que vostede apoiou, o goberno central, todo o que estamos vendo, de botarse manos á cabeza, que estaría dicindo se fora ao revés? Ni unha sola crítica. Dixo algo do señor Errejón? Dixo algo do señor Monedero? Aí nunca di nada. Por que? Porque son os seus. Porque son os seus e hai que atacar os demais. O de sempre, señora Pontón, o de sempre. Tan brava aquí, señora Pontón, e tan mansa en Madrid. Sí, tan brava aquí e tan mansa en Madrid. Tan brava cos que non somos os seus e tan mansa cos que son os seus, cos que vostede apoia. Mire, sabe que nós imos estar sempre a favor das mulleres. Voten ou non voten ao PP. Sexan ou non sexan de dereitas, de centrodereita, de centroesquerda ou nacionalistas radicais. Hai que estar contra a igualdade, hai que estar contra o machismo. Pero mire, sabe o que creo? Sabe cal creo que é o verdadeiro problema, señora Pontón? Que vostede, antes de loitar por defender a igualdade entre homes e mulleres, debería aprender a loitar por defender a igualdade entre mulleres, que deso non sabe nada. Máis nada e moitas gracias. Quedaros. Por favor, se non lles importa, os invitados que temos, vou facer unha declaración institucional e me gustaría que estuveran todos presentes. Se non lle importa, retrase un pouco a visita. É unha declaración institucional que me fan chegar os grupos con motivo da conmemoración do Día Mundial do Síndrome de Down. E que di: perante a conmemoración do Día Mundial do Síndrome de Down, o 21 de marzo, o Parlamento de Galicia quere amosar o seu recoñecemento ás persoas con esta alteración cromosómica en Galicia, así como ao imprescindible movemento asociativo que a representa e que encabeza a Federación Down Galicia. Así mesmo, instamos ás institucións públicas, ás organizacións privadas e á sociedade civil a se comprometeren activamente na eliminación de prexuízos e na mellora da calidade de vida do colectivo. A inclusión social é esencial para garantir a todas as persoas, con independencia das súas características ou capacidades, que poidan acceder aos recursos e ás oportunidades necesarias para a súa plena participación na sociedade e a súa realización como individuos. Así o indica a Convención sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade da ONU, aprobada en 2006 e ratificada por España e por este Parlamento en 2008. A discapacidade non reside na persoa, senón nas barreiras que dificultan a súa participación. Por tanto, é deber das administracións articular medidas que derruben estas barreiras e alentar a sociedade a facer o propio desde os seus ámbitos persoais.
Por todo isto, esta Cámara reafírmase no seu compromiso coa inclusión das persoas co síndrome de Down para que poidan levar a vida que elas mesmas elixan, erixíndose en cidadáns e ciudadanas de pleno dereito. Mais para iso é menester pôr en marcha medidas concretas, entre as que destacan loitar contra as causas da exclusión social, desde o punto de vista da igualdade de dereitos, aplicando decididamente o enfoque da inclusión activa non asistencialista. Asegurar a cobertura das súas necesidades sociais, sanitarias e sociosanitarias, garantindo a utilización dos servicios comunitarios. Garantir a inclusión educativa gratuita e de calidade, dotando as escolas ordinarias de todos os recursos precisos para que esta sexa unha realidade. Fomentar a contratación das persoas con discapacidade tanto no mercado laboral ordinario a través do emprego con apoio no sector público. Establecer un plan urxente de accesibilidade que facilite o acceso á información das persoas con discapacidade intelectual a través da accesibilidade cognitiva. Fomentar as axudas para a promoción da autonomía persoal e a prevención da dependencia fronte ao illamento no fogar, impulsando para tal fin os apoios personalizados e a participación nos recursos existentes para toda a poboación. Dar resposta ao envellecemento prematuro e acelerado das persoas con síndrome de Down, creando protocolos sanitarios adaptados ás súas necesidades reais e facilitando o acceso aos recursos existentes para persoas maiores. Crear un censo autonómico de persoas con síndrome de Down e outras discapacidades intelectuais, xa que os datos actuais son incompletos. Por iso, dende esta Cámara, queremos ratificar a nosa aposta por unha sociedade inclusiva, garantindo os dereitos de todas as persoas e proporcionándolles os apoios necesarios para viviren como elas mesmas decidan. E instamos a sociedade a se sumar con respeto pola diferencia e pola diversidade, porque, como di o lema das entidades Down de Galicia, contigo podemos máis. Moitas gracias. Esta é a declaración. Gracias tamén por quedar a escoitar isto. Continuamos co punto cuarto, proposición non de lei. Neste caso é unha do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de don José Manuel Golpe e dous deputados máis, sobre as accións que debe levar a cabo o Goberno galego respecto da xestión en Galicia. Perdón? Hai dúas antes. Sí, perdón. Paséme. Perdón. Volvemos para atrás. No, tranquilidade. Isto organízase ben. Vamos a ver. A 4. A ver se é esta. Do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Paloma Castro, que non a vai a poder defender, a señora Rodríguez da Costa, e dos diputados máis, sobre as medidas que debe levar a cabo o Goberno galego para avanzar cara á consecución da igualdade real entre mulleres e homes e a superación da violencia machista. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e para formular esta proposición ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Como ben decía, e antes disculpaba a miña compañeira Paloma Castro se non pode estar aquí por motivos familiares e dende aquí, obviamente, lle mandamos un gran abrazo. Ben, la violencia no tiene género, segundo mi lei. A supresión de todas as políticas de igualdade é unha das primeiras medidas de Trump.
de Ayuso, el primer centro de atención especializado en España para víctimas de violencia sexual, intentando equiparar